Conta atrás para ver o agardado eclipse total que sucederá o vindeiro 12 de agosto. A xente non se perderá este fenómeno e moitos teñen xa as gafas especiais homologadas para protexer os ollos e evitar danos. Nunha semana poderase ver un fenómeno moi pouco habitual. Darase un eclipse total que se poderá ver dende diferentes puntos da Península Ibérica. Numerosos concellos da comarca organizaron actividades especiais para poder contemplar este prodixio visual, xa que hai máis dun século que non se ve un eclipse solar total en territorio nacional. Este feito sucederá cando o sol se estea poñendo preto do horizonte e son moitas as persoas que non pensan perdelo. Que soy de Madrid, en Guadarrama. Tito al Tito, además tenemos un peñón ahí arriba y se puede ver desde el peñón. Yo con él. Espero verlo bien y que se vea todo bien. Ainda non sabemos, ainda non temos que decidir ainda, temos que facer plan. Iso sí, verán o eclipse solar coas gafas homologadas para protexer os ollos. Ademais, non se pode mirar de forma fixa durante moitos segundos, a pesar de ter postas as gafas. Compré en abril o algo así, por si acaso, que no me quedase sin ello, y estoy esperando a ver que se vea bien, al menos, aunque sea un poquito. No, regaláronnolas. Xa estivemos lendo as instruccións e xa che pon as gafas o tema das instruccións e eso. As gafas eran homologadas? Sí, son homologadas. Sí, son, o sea, son da farmacia e a homologación é a correcta, o sea, e trae as instruccións e todo eso, sí. Non podes estar máis de un minuto mirando o eclipse, tens que baixar e volver a mirar. Con gafas tamén. Hai persoas de máis idade que viron xa un fenómeno do estilo. Un rapaz pequeno, un rapaz. Vi a xente, non se pode mirar co sol, hai que fumalos con un misto ou con un mechero. E vino traballando aos berberechos, no mar, rastreando. Espera, que xa vai a tarde todo. E aínda non está seguro de se mirará para o ceo o 12 de agosto para ver este eclipse solar total. Non sei, a ver como me pega, agora xa teño moitos anos, xa casi a vida. A xente interesada en coñecer máis sobre este fenómeno e a forma de velo con seguridade pode consultar a páxina web do Instituto Xeográfico Nacional.